Pois eu son Roi Vidal Ponte e son o autor de Boisaca ou A Divina Desgraza, que é un dos textos que forman parte de Neorretranca e Posmorriña. É un texto que ten moito que ver coa autoficción, coa metaliteratura, empezando porque o propio protagonista dese texto é un personaxe que se chama como a min. Roy, pero isto non é o cole, é a túa obra. Peor mo posso. A figura, un personaxe ausente pero fundamental nesta dramaturxa é Roberto Vidal Bolaño, que é meu pai. Original é o que ten origen. Iso vai un pouco tamén a obra, non? Da relación que temos cos mortos, da relación que temos co pasado e a través diso a relación que temos nós con nós mesmos. Agora é cando voto o monólogo final. O intento colocar o espectador nunha posición seguramente menos cómoda da que o mellor está acostumado.